que vino la policía a mi casa a preguntarme. Me dijeron que Carmen había muerto y me enseñaron una foto de unas señoras y la conocían. Y yo un día que bajaba esa semana, la vi agarrada a una señora, pero de espaldas, una señora fuerte, que me llamó la atención porque ella siempre bajaba con su bastoncito y bajaba sola. Ella no era una mujer que diera confianzas. Lo raro es cómo consiguió la otra que le abriera la puerta de su casa, porque era una señora desconfiada, ¿eh? Cosas sorprendentes de la vida, no le abre la cartera y le abre a la asesina, ¿no? Conmoción no barrio coruñés de Monelos. O que parecía ser a morte natural dunha anciá veciña desa zona é en realidade un crime. Os investigadores descubriron que a presunta autora desa morte é unha asasina en serie de mulleres de idade avanzada que actualmente cumpre condena no cárcere de Teixeiro por varios homicidios cometidos en Cataluña. Esta mañá pasou a disposición xudicial en Verín o home acusado de acoitelar o seu veciño nunha aldea de Vilar de Bos, na provincia de Ourense. O arrestado de 63 anos está acusado de intento de homicidio. Presuntamente acudiu á casa da vítima, pediulle cartos, tralo que lle asestou 23 coiteladas. Boas tardes, mércores 15 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. Liorta violenta en Ordes cun acoitelado no pescozo. Vexan o ferido pouco despois da agresión. No se mueva, no se puede mover. No. ¿Quieres que te leve así? Un suceso detrás do que pode haber problemas coas drogas. O ferido permanece ingresado, estable no hospital. O suposto autor dos feitos foi detido e está á espera de pasar a disposición xudicial. Últimamente están pasando cousas que non gustan, ves mover moito trapicheo, sabes exactamente onde hai máis ou menos puntos de droga. Vinha com, creo que chama punho americano, vino com umas tijeras, vino com cuchillo. Quando lo vi isso daqui de arriba, mirei para abaixo, vi meu marido sangrando, me quedei louca e bajei para mirar o que estava passando. En Lugo, os bombeiros tiveron que acudir a este edificio polo aviso dun incendio. O lume non foi fortuito, senón provocado por unha pelexa entre veciñas. Unha das implicadas na liorta lanzou un obxecto ardendo polo patio do edificio. O artefacto incendiou o toldo da terraza da outra residente. A policía xa identificou a incendiaria e abriu unha investigación para aclarar estes feitos. Que tiraron algo que estaba ardendo e que se incendiou un toldo. Parece que do piso segundo que tiraban no número 2, que tiraban polo patio objetos incendiarios ao piso de abaixo. Hai problemas, nos hacen la vida porque non é gente normal. Eu espero que non vaya máis. Quen e por que está a facer círculos negros á porta das igrexas do Morrazo? Primeiro foi en Moaña e agora en Cangas. A Garda Civil investiga estes sucesos mentres na zona comezan as especulacións. Bueno, por aquí ven bastante xuventud a facer botellón e así. Bueno, a maioría dos días só estamos nos cos cans e así, os que vimos aquí ao lado, pero non cambiamos nada raro, nin cosas así. De San Martiño dixeron que era para encender brasas, o líquido de encender brasas. Para vir a policía xa foron a roubar a iglesia. Xa roubaran antes aí. Sí. Ardeu e roubaron. Sí. Na Coruña non se fala doutra cousa que da tremenda sorpresa e desacougo que causou o coñecemento de que a suposta morte natural dun anciano barrio de Monelos sexa en realidade un crime máis dunha asasina en serie que cumpre cadea no cárcere de Teixeiro. Reyes, estás no escenario en que trascendeu a noticia. Sí, o corpo da vítima de 91 anos foi trasladado a este tanatorio de Mabegondo e media hora antes de abrir as portas para comezar o velorio, a Policía Nacional chamou ao propietario para informalo de que non podía abrir porque o cadáver había que realizarlle autopsia. Todo saltou interesantes cando os fillos da falecida revisaron as imaxes da cámara que a anciá tiña na casa e nelas viron unha muller no interior a que non coñecían de nada. Daquela chamaron á Policía Nacional para que iniciase unha investigación e esa muller resultou ser Remedio Sánchez, alcumada a Matavellas. Sorpresa e dor no barrio de Monelos pola morte violenta dunha veciña de 91 anos.
Me sorprende en Coruña, esto parece que estamos en América, ¿no? Estas cosas las ves en las películas, en la vida real. Unha señora boa, por eso engañaron. Mucha pena que él lo perdió la vida y la familia que sufre. Unha salvajada. A vítima atopouna sen vida tirada no chan do cuarto de baño un neto seu que se achegou á vivenda porque non lle contestaba o teléfono. Tras alertar os seus, chamaron o 061 e na primeira valoración médica non detectaron sinais de violencia e a morte foi considerada natural. Porén, máis tarde, cando os fillos da anciá revisaron as grabacións dunha cámara que había na vivenda, viron que a falecida estaba acompañada dunha muller e isto foi o que precipitou unha nova liña de investigación. Esa muller é presuntamente Remedio Sánchez, que está a cumprir no cárcere de Teixeiro unha condena de 144 anos por asasinar 3 mulleres en Cataluña no 2006. Gañaba a confianza das vítimas para atacalas e roubarlles cartos que gastaba en xogos de azar. A fin de semana do 3 de outubro, cando faleceu a anciá da Coruña, estaba de permiso penitenciario. Conozco a Carmen desde hace 23 años. Sé que vino la policía a mi casa a preguntarme. Me dijeron que Carmen había muerto y me enseñaron una foto de una señora y la conocía. Yo no la conocía de nada, ella no era una mujer que diera confianzas. Lo raro es cómo consiguió la otra que le abriera la puerta de su casa, porque era una señora desconfiada, ¿eh? Cosas sorprendentes de la vida, no le abre la cartera y le abre a la asesina, ¿no? Parece paradójico, ¿eh? ¿Cómo puede dejar salir los jefes de policía o de cárcel o quien sea a una persona criminal como esa que salió fuera para cometer otro crimen? Me parece terrible. Esa gente tienen que tratarla, cuidarla y que no salga a la calle así como así, porque ahí están los resultados. A autopsia revelou lesións compatibles cunha morte violenta por asfixia e varias fracturas. As dilixencias policiais están secretas. O home acusado de acoitelar o seu veciño nunha aldea de Vilar de Bos, na provincia de Ourense, pasou esta mañá a disposición xudicial en Verín. Está acusado dun intento de homicidio. Alejandro, que trascendeu polo de agora desa comparecencia? Pois polo momento, Raúl, non coñecemos a decisión do xuíz deste pase á disposición xudicial que comezaba contra as 12 do mediodía. Nestes momentos o detido está dando conta deses feitos acontecidos o luns pasado, cando supostamente asestoulle ata 23 coiteladas a un veciño. Un suceso que aínda se está a investigar, pero unha das principais hipóteses que se baralla agora mesmo é que existía unha débeda económica entre ambos. Segundo nos comentan dende a Garda Civil, o testemuño da víctima, que nestes momentos permanece aínda ingresado no hospital de Ourense, será determinante para a investigación. Lembren que este home foi detido no propio hospital despois de autolesionarse. Como ben indicamos, Raúl, estamos moi pendentes da decisión do xuíz, se o deixa en liberdade ou se pola contra o manda a prisión. Alarma no recinto amurallado de Lugo a pasada noite pola liorta entre dúas veciñas dun edificio que rematou cun incendio nun patio interior. Unha das implicadas guindou pola fiestra obxectos incendiarios e prendeu lume nun toldo. O suceso mobilizou bombeiros e Policía Nacional. Sucedeu a primeira hora da noite nesta rúa pegada á muralla romana de Lugo, xunto á porta Bispo do Ario. A conflictiva convivencia entre dúas veciñas deste portal residentes no primeiro e segundo andar rematou cun enfrontamento violento. Tras a liorta, unha das implicadas guindou obxectos ardendo o patio inferior que prenderon lume no toldo da terraza de baixo e afectaron tamén a dúas bicicletas. A intensa fumareda alarmaba aos residentes. Que tiraron algo que estaba ardendo e que se incendiou un toldo. Viu que se enchía a casa de fume, saliu mirar, entrou sorprendida, e claro, parece que do piso segundo que tiraban no número 2, que tiraban polo patio objetos incendiarios polo piso de abaixo, é dicir, polo patio, non? Entón, pois sí, claro, ela asustouse porque, claro, pensou que iba a prender lume no noso piso tamén. Os veciños chamaron á comisaría da Policía Nacional situada a preto, tamén os bombeiros que non chegaron a intervir porque as lapas xa foran sufocadas, sen causar feridos. Na rúa Vía Romana denuncian problemas de convivencia, estragos nos baixos e portais e acumulacións de lixo. Hai problemas, nos hacen la vida porque non é gente normal. Houberon discursións despois deso, oíanse petos, non sei se estaban clavando algo, si, claro, non era normal, ás 3 ou ás 4 da mañá estando dando golpes e con discursións e tal, pois non deixan dormir a persoa. Santas da noite, eu pensando que querían entrar aquí no baixo este porque non hai moito tempo
que romperon o couso da porta e entraron a todo o rollo, pero seguíamos sentindo golpes e golpes, pero a verdade que tuve medo de... Unha das mulleres implicadas na liorta veciñal sufriu parecer algunhas lesións, porén na comisaría non se presentou denuncia polos feitos. Seguimos na provincia de Lugo. En Burela buscan un condutor que fuxiu despois de provocar un accidente múltiple no centro da localidade. O sinistro produciuse ao saltarse un stop. No accidente víronse implicados 4 coches. Non houbo feridos, pero sí numerosos danos materiais. O vehículo fuxido é de tipo SUV de cor branca. Coa axuda das testemuñas que o presenciaron, a policía trata de localizar o condutor. A vila contará en breve con cámaras de videovigilancia do tráfico que axudarán a resolver este tipo de incidentes. E así quedou esta mañá un coche na entrada da estación intermodal de Santiago de Compostela. Colidiron 2 vehículos e un acabou esnafrándose contra un muro. Movilizáronse bombeiros, policía e emerxencias sanitarias. Nun dos coches había unha persoa atrapada que resultou ferida. Semella unha falcatruada, pero puido ter consecuencias graves. Aconteceu a tarde pasada en Vilagarcía, cando uns mozos lle prenderon lume a un colector do lixo próximo a coches estacionados e tamén a un edificio de vivendas. Axiña lles contamos máis, será aquí, no Galicia Noticias. O xuízo contra o loteiro da Coruña, acusado de quedar cunha primitiva millonaria en 2012, comezará o vindeiro 13 de abril e prolongaránse durante 6 días. No proceso tamén está acusado o seu irmán, daquela delegado de loterías, por axudalo supostamente no roubo. A Fiscalía pide pro loteiro 6 anos de prisión polos delitos de estafa ou apropiación indebida. Acúsao de apropiarse dun boleto premiado con 4,7 millóns de euros cando o lexítimo dono do mesmo, agora falecido, acudiu a comprobar o premio na súa administración. O acusado di que atopou o boleto abandonado no seu local e defende a súa inocencia. 10 anos de prisión é a pena a que se enfrontan os 2 acusados de provocar o incendio das termas da Chavasqueira, en Ourense. Trátase dun exempregado que fora despedido e dun amigo seu. Durante a primeira xornada do xuízo que se celebra na Audiencia Provincial de Ourense, negaron os feitos, tan só exerce a acusación o Concello. Estaba na casa cociñando cando comezou o incendio na Chavasqueira contra unha da madrugada e o que sostén o principal encausado, un extraballador do complexo, que só respondeu ás preguntas do seu abogado. Que está comunicando nese momento unha compañera de trabajo? A localización do seu móvil corrobora o pero segundo os investigadores podería ter empregado un sistema remoto. Outro encausado, amigo del, tamén declarou estar na casa cando comezou o lume, aínda que un coche semellante ao seu foi grabado por unha cámara de seguridade preto da Chavasqueira. Creo que coincidiese marca, modelo, color, el pintado das lunas traseras, las llantas de aleación que eran unas llantas con 5 brazos. Pero non se ve a matrícula, por iso tanto a defensa dos acusados como a Fiscalía consideran que non é suficiente. Uno que no tiene la certeza de quién es el vehículo y que puede ir a cualquier sitio también, evidentemente. Sí, y vuelve uno de las mismas características a los 15 minutos por el mismo camino. O que sí quedou probado nesta primeira sesión do xuízo na que, ademais dos acusados, prestaron declaración os policías que investigaron os feitos e que o incendio foi provocado, a pesar de que os cans especializados non atoparon restos de acelerantes. ¿Es posible que hubiese sido porque el incendio se originó a altura y no a ras del suelo? Efectivamente. No tiene la menor duda de que ese incendio fue provocado por la mano de la mano. Sí, no hay nada que por sí solo se autoinflame, se inicie por sí solo en ese sitio y con esas condiciones que hay. Un incendio especialmente virulento que calcinou a estrutura en pouco tempo. O Concello de Ourense, que é o único que exerce a acusación, solicita 10 anos de cárcere para cada un deles por un delito de incendio con perigo para a vida, xa que no momento no que se iniciou o lume había un traballador no interior. Consideran que o exempregado actuou por vinganza tras ser despedido. O xuízo continuará este xoves coa declaración dos peritos e dunha ducia de testemuñas. O incendio dun colector de residuos sorprendeu a tarde pasada aos veciños do barrio do Piñeiriño, en Vilagarcía de Arousa. As chamas acadaron rapidamente unha altura considerable, pero grazas á intervención dos propios veciños non houbo que lamentar máis danos que o propio colector.
Os veciños desta rúa Camilo Xosé Cela levaron un bo susto co incendio dun dos colectores que hoxe xa fora sustituído por un novo. Os restos aínda eran visibles a uns metros de onde comezaron as lapas. Por sorte, 2 persoas conseguiron movelo antes de que o lume devorara o depósito do cartón e puidera afectar os vehículos estacionados ao seu carón. Eu baixei a botar a basura un pouco antes, non a ese contenedor porque non tiña cartón, foi subir e xa un olor a queimado, salín ao balcón e xa estaban aí ardendo o contenedor. 2 persoas que estaban por aquí sacarono de aí e levarono para ali para que non dañara o coche nin o edificio ese. Nosotros nos llegó el olor arriba y al poco bajamos y ya estaba prácticamente todo apagado. As lapas foron definitivamente extinguidas polos bombeiros de Vilagarcía que acudiron á zona alertados do sucedido polos veciños. Ao tratarse dun colector de material plástico que contiña papel e cartón, ao final é un combustible moi rápido, que son as chamas así moi visuales, chama bastante atención, sí que estaba perto de outros colectores e de uns vehículos, parece ser que uns particulares conseguiron, cando empezaba o incendio, conseguiron afastalo dos demais obxectos para minimizar os danos. Ao lugar desprazáronse tamén membros de Protección Civil e da Policía Local que investiga as causas do incendio que presuntamente, segundo algunhas testemunhas, foi causado de xeito intencionado por un grupo de mozos moi novos. Segundo ataque ao patrimonio eclesiástico na bisbarra do Morrazo empezan as elucubracións. Agora foi a igrexa da parroquia de Darbo, en Cangas. Apareceu con outro círculo ovalado debuxado no adro. Os servizos de limpeza axilizaron a súa eliminación, mentres todos se preguntan quen e por que fai estes debuxos. Xa non queda rastro da elipse que alguén pintou no adro da parroquia de Darbo, en Cangas. Os servizos de limpeza afanáronse por eliminala ás poucas horas de aparecer. Veño aquí a quitar os cans antes de ir a traballar, que eu se va pola mañán aquí non había nada. Tuvo que ser ou a partir do mediodía ou a partir da tarde. Pouco antes do rosario xa estaba eliminada. Eu vou para a misa das 6:30, das 7. E xa marchaba, estaba o señor cura, San Cristano, e xa marchaban os da limpeza. O párroco Juan Manuel Pego restou telefónicamente importancia ás pintadas que teñen menos fendidura que as aparecidas a fin de semana en Moaña. Mentres a poboación divídese entre certo temor e rabia por este ataque ao patrimonio. Eles dicían agos tempos que mataban un carneiro, que o secaban, aquí estaba a sangre ahora. Mira, a policía xa foron a roubar a iglesia. Xa roubaran antes aí, ardeu e roubaron. Que fagan iso patrimonio evidentemente mal, tendo en conta que en Galicia, pois, as igrexas e os adros son tan antigos que teñen séculos todas, pois evidentemente mal, claro. A verdade é que non teño ni idea. Non coñezo grupos nesta zona que fajan iso. A verdade é que resulta un pouco raro. Resultaríame raro, pero non sei. A verdade é que o único que podo opinar é que o fajan en patrimonio parece mal, claro. Son cousas moi antigas, as igrexas son románicas, teñen centos de anos, entón, desde logo, sexa cal sexa o obxectivo, o lugar non é. As denuncias van lentas e polo de agora a incógnita continúa. A Garda Civil e policías locais das 2 localidades afectadas, contando Moaña, tampouco informaron de que sustancias e que materiais empregaron no atentado. Mais difícil será saber que finalidade teñen, se esotérica ou vandálica. Unha praga de ratos obrigou a pechar de maneira temporal este supermercado en Lugo. O establecemento está situado no centro comercial Abella, propiedade do grupo valenciano Family Cash. O peche é temporal, a espera de que a firma propietaria solucione as deficiencias. Produciuse horas despois da denuncia presentada polo sindicato Comisións Obreiras e tras a comprobación por parte das autoridades sanitarias da presenza de roedores e excrementos en varias zonas. O sindicato asegura que a situación de insalubridade no establecemento ven producíndose dende hai un ano, o que supón un risco para a saúde pública e para a seguridade do persoal e da clientela. Liorta en Ordes, que acabou cunha persoa detida e outra ferida ingresada no hospital, cunha coitelada no pescozo. Debeu ser un corte profundo porque a rúa quedou chea de manchas de sangue. Todo apunta a que detrás hai un problema de drogas. Tengo un miedo do cuello, vos, No, es que no se puede mover. No. ¿Quieres que te leve así? Neste caso hai que esperar pola ambulancia. Sí,
Son os minutos despois da agresión. O ferido, un home de ordes de 39 anos, queixase do pescozo xusto despois de recibir unha coitelada cunhas tesoiras, un corte que debeu ser profundo. Cando subía para traballar, vin que había moita sangre aquí, de feito un barrendeiro estaba limpando nela. Vítima e agresor coñecíanse, sei que compartían ocio. Sí, se conocíase, de anos. Agora non sei o que pasou entre eles. El non vive nesta calle, vive aquí no Pobo, pero non nesta calle. Pero, bueno, dixéronme que a persoa que o acoitelara, que sí, que era daqui. Precisamente no seu portal debeu comezar a liorta porque o regueiro de sangue estendese ao longo de varios metros ata a escaleira onde quedou sentada a vítima. Polo historial de cada un, todo apunta a que tiveron un desencontro por tema de drogas. A verdade é que non está metido en moi boas cousas e eu penso que debeu ser por eso, por tema de drogas. O detido é un mozo uruguaio de 23 anos que leva aquí media vida. Detiveron na súa casa, ten antecedentes, pero o seu círculo deféndeo. Contan que foi o outro que amenazou e provocou. Creo que chama punho americano, vino con umas tijeras, vino con un cuchillo. Cuando lo vi, eso de aquí de arriba, miré para abajo, vi mi marido sangrando, me quedei louco e bajé para mirar o que estava passando. Ele solamente estava se defendendo do tipo que vino lá atacando. Já levava 2 dias ameaçando, leva 2 dias no portal de minha casa, sabe, lo gritando, pedindo para que barre, que vai romper sua cara. A veciñanza non quere falar por medo, de feito tampouco quixeran ver nin escoitar, pero imposible. Fora de cámara confesan que están fartos do sube baixa no portal, que de feito ten a pechadura estragada, e miran cara ao calixón que dá un aparcadoiro de terra e suspiran. Últimamente están pasando cousas que non gustan, ves mover moito trapicheo, sabes exactamente onde hai máis ou menos puntos de droga. Falta aclarar a orixe da pelea. Hoxe axentes de Paisano foron recabando datos e posibles testemunhas para avanzar na investigación. Na Pobra do Caramiñal, acto de homenaxe esta mañá aos policías locais que colaboraron na operación Saona, aquela na que interviñeran 3.650 kilos de cocaína. Foi o maior alixo detectado en Europa nos últimos anos. A operación desartellou a presunta organización criminal con 14 persoas detidas. Colléronos en setembro, coa droga xa en terra, na praia de Niñeiriños. Nese golpe, dixo xa daquela a policía, foi esencial a colaboración dos axentes locais da Pobra. Foron os que detiveron os presuntos transportistas da droga e os que localizaron parte do alixo, máis de 2.000 kilos agochados nun solar. Todo comenzou por unha descarga fallida de cocaína na praia de Niñeiriños, no cal supostamente un remolque a gran velocidade perseguido por axentes do Greco saleuse da vía e emborcou casi 1.500 kilos de cocaína. E foi onde empezamos a triangular e atar cabos onde podía estar a outra parte do alijo. E ao día seguinte, o domingo día 14, sobre as 20 horas ou 19 horas, o axente Marcos Mosteiro e eu anduvemos facendo pesquisas polos pinares até que topamos o alixo. Veciños de Fragoso en Vigo queixanse do mal estado do parque infantil do seu barrio. Din que as randeiras están deterioradas, os valados oxidados e a contorna do parque sucia e chea de maleza. Presentaron queixas no Concello, según eles, sen resposta. Exixen un parque digno e seguro para os seus fillos. Moitos nenos e nenas da zona de Fragoso en Vigo xogan a diario neste parque, porén o fan baixo a atenta mirada dos seus pais que levan meses denunciando o seu mal estado. Columpios podridos, la verja está totalmente oxidada, que incluso se pueden cortar los niños. Un parque que xa leva moitos anos, non tivo reparacións, están os columpios que hai que arranxalos porque senón os nenos van a tener un día unha desgracia. Ademais, os veciños din que a contorna está sucia e chea de maleza. Tamén reclaman máis seguridade nos accesos. As instalaciones non están limpas, continuamente limpamos excrementos de animais que sospechamos que son de gatos da zona porque non temos fonte tampouco, bancos nos pican bichos, non sabemos se pulgas, e despois el tema de la puerta, sobre todo porque está ao lado de la carretera, y lo que queremos es que se cambie porque es que los niños en cualquier momento saltan a la carretera y es que los pueden atropellar. As rúas están cheas de herba, a porta e o acceso
xa que estás na carretera, entón é tamén un perigo para os nenos por iso. Ten buracos o chan, está cho de buracos que os nenos caen. Presentaron queixas no Concello, pero a solución non chega. Parque limpo, bonito, tampouco pedimos que haxa 20 columpios, non? Pois así, 3, 4, como están, pero que se poida xogar pequenas cousiñas que fan un parque máis agradable e que podan estar sen perigo. Un parque no que hai un montón de nenos, sobre todo pequenos, nos últimos tempos, que estén nestas condicións. Un suelo ben, un columpio sen óxido, unhas barandillas pintadas, é o mínimo que merecen os nenos da zona. Mentres seguirán coas súas protestas, a próxima polo Samaín din que para amosar os terrores dun parque que queren converter nun espazo alegre e seguro. Botar 12 horas en auga da traída durante o día non é doado, pero se avisan con tempo as posibilidades de apañarse aumentan. Pois iso foi o que pasou este martes en Vilagarcía, onde o Concello anda sustituindo tubaxes que rompían cada pouco. Así lles contamos como fixeron os negocios e veciños da zona, aquí, no Galicia Noticias. Hoxe 15 de outubro celébrase o Día Internacional da Muller Rural. É unha xornada de homenaxe e recoñecemento para elas. En concellos como o da Estrada programan ao longo desta xornada numerosas actividades e actos. O obxectivo é poñer en valor o papel fundamental das mulleres no ámbito rural. Pois hoxe queremos coñecer o día a día da gandeira Vanessa Carro, de Mesía. Ten 40 anos e 2 fillos. Despois de estudar enxeñería agrónoma e completar a súa formación en Holanda durante un tempo, decidiu volver á casa. Na súa explotación atende preto de 280 vacas de leite. Non me arrepinto de haberme incorporado e de estar traballando no rural para nada. É algo que sempre me gustou e mentras que outra xente se pode avergonzar de estar no rural ou de ser unha muller rural, a min enorgulléceme un montón poder estar aquí. E desde que me levanto hai unha becerra pequeniña nacida hasta que me deito, pois pensas nela, en como será, en como pode ser, en como vai ser cando ela volva a parir e a ter outra becerra pequeniña. Cada día é unha vida nova, é unha ilusión nova. Creo que ser gandeira, entre comillas, é bastante vocacional, ou che gusta ou non che gusta, pero se che gusta e encima podes vivir deso, pois doble satisfacción. O tema de mão de obra é moi complicado, o tema de conseguir terreno é moi complicado, e creo que eses dous puntos son fundamentales para que a xente queira seguir ou non queira seguir. É máis complicado como nós queixamos ver se é complicado. Se nós queremos que sea complicado, é máis complicado que para un home, pero a día de hoxe eu creo que temos as mesmas vantaxes con home para emprender, ou máis aínda a hora de emprender un negocio no rural as mulleres cos homes. Sí que había outras mulleres nesta ganadería que, quizá por elas, sigo eu hoxe aquí, primeiro a miña abuela, e segundo miña nai, que tirou para diante despois de miña abuela e dedicábanse ao mismo que fago eu, un pouco a casa, un pouco a cuadra. Sí que cambiou daqueles tempos a hoxe o tema da burocracia, o tema de papeleos. Antes non había que saber un pouco de todo, e hoxe tens que saber un pouco de todo, de leis, de xestoría, de economía, un pouco de todo, de veterinaria tamén. O Día da Muller Rural é todos os días, e o Día das Gandeiras Rurales é todos os días, porque estamos todos os días aquí traballando igual, non por ser hoxe o Día da Muller Rural traballamos máis ou traballamos menos. Sí que vexo ben que se premie este día, entre comillas, pero que todos os días é o Día da Muller Rural. Claro que sí. En 35 granxas galegas están implantados xa os sensores electrónicos para recrías que estudan o comportamento animal e permiten anticiparse ás enfermidades. Na explotación Busto Corzón de Mazaricos xa levan 2 meses aplicando estas novas tecnoloxías en tenreiros. A transformación digital da man da intelixencia artificial estáse impoñendo en todos os campos da vida e o agro non é alleo a esa realidade. Esta explotación de Mazaricos de vacas de leite foi das primeiras en implantar estes sensores electrónicos para a recría. Pois indícanos se a becerra a partir dun porcentaje que ten, pois se baixa de aí para baixo, podemos controlarlle temperatura e tal para que estén máis sanas, collelos o máis pronto posible. É un problema nas granxas moitas veces é que a rotación do personal que traballa nesta fase suele ser bastante grande. Entonces este sistema, digamos que anula un poquinho o factor humano, dá moita facilidade para localizar animales
que podan ter algún problemilla con moita premura. Aí é onde entra a intelixencia artificial. Hai un algoritmo moi potente construído que recolle todos eses parámetros de conduta do animal. Eses diferentes parámetros son analizados polo algoritmo e no momento que hai unha desviación do patrón de comportamento que ten diseñado ese animal é cando o sistema xenera algún tipo de alerta. É dicir, mediante estes crotais azuis de monitoreo analízase o comportamento animal, pero o sistema en sí non detecta as enfermidades. Te avisa de posibles variaciones de comportamiento en base a unos algoritmos. Y ahí es donde entra la persona, que es súper importante, o sea, el cuidador. Nosotros le facilitamos que no tenga que revisar todo, que tenga que revisar solo unos animales. Los beneficios que le aporta a esta ganadería es principalmente poder reducir el tiempo dedicado a la ternera, porque si el sistema te da las alertas, te da los tiempos de mamado, te da la actividad y te avisa cuando un animal necesita atención, puede reducir un poquito el tiempo de atención, tanto del veterinario como del ganadero. Estes sensores intelixentes céntranse no control dos tenreiros nos seus primeiros anos de vida para garantir o futuro das explotacións. É o piar fundamental da Aranxa, o sea, estamos fabricando aquí a canteira dos animales futuros que van a producir leite na Aranxa. Facer a cultura inclusiva é a finalidade última dunha mostra artística que se está a expoñer no Museo Provincial de Lugo. Baixo o título Toca Madeira, alza o bo, trátase dunha escolma de esculturas pertencentes a 11 que lle permiten ao público acceder ás obras a través do sentido do tacto. A diferenza das obras que se adoitan expoñer nos museos, estas sí está permitido palpalas. Son as esculturas seleccionadas para a mostra Toca Madeira, alza o bo, que se pode visitar no Museo Provincial de Lugo. Pertencentes ao Museo Tiflolóxico do Once, foron realizadas tanto por artistas con discapacidade visual como a sen ela. Para que poder tocar unha peza e que a experiencia seña significativa, ten que ter 3 tests. Ten que ter un tamaño, ten que ter unha textura e ten que ter unha temperatura. Non é o mesmo tocar isto que unha madeira, que tocar un metal. Por exemplo, esta peza xunto a que eu estou é perfecta, porque nesta peza temos madeira, temos resina e temos metal. A ver se atopo por aquí, que anda a mao aquí do... Temos metal. Entón, de alguna maneira, estamos descubrindo o tacto quente da madeira, o tacto máis frío do metal, a textura máis rugosa que ten esta peza aquí, que a resina que é moito máis rugosa que esta madeira. Entón, estamos educando as testes o tamaño axeitado, as diferentes texturas e as diferentes temperaturas. A finalidade última desta mostra é a inclusión das persoas con discapacidade visual. Por unha banda, a través da apreciación da arte mediante o sentido do tacto, e por outra, a través da concienciación dos visitantes dun dos maiores museos galegos. Es la de transmitir al público la percepción que tenemos las personas ciegas al tocar cualquier pieza, lo que podemos sentir nosotros y que nos transmite pues esa sensibilidad y el poder superar, ¿no? Como dice esta exposición, alzar el vuelo, pues es una superación de nosotros mismos y la cultura, pues a través de la cultura supone pues un reto personal para las personas afriadas. Ata o vindeiro mes de abril, as 9 esculturas permanecerán expostas en Lugo, tanto para ser contempladas como para ser exploradas coas xemas dos dedos. 12 horas sen auga. É a situación que onte tiveron que afrontar veciños e comerciantes de varias rúas de Vilagarcía para poder acometer obras de mellora na súa rede de saneamento. O Concello advertira previamente con tempo os afectados que, comprensivos coa situación, se prepararon para pasar o día o mellor posible. Aínda así, algúns negocios non puideron abrir as súas portas. Na Avenida das Carolinas e na súa contorna estaban avisados e preparáronse para pasar 12 horas en auga o mellor posible. Fixemos acopio de bidóns de auga para poder fregar, para o básico que hai calquer día. O único do día a día que si cerramos foron os baños. A cafetera non funciona e houbo que adaptarse a unha cafetera eléctrica que pode ter calquera de vos na súa casa. Yo cogí en unos cubos y entonces no hay ningún problema. Y para mí no fue tampoco mayor inconveniente, un poquito por el baño. Un poco al lado del lavabo y un poco para la cocina, pero nada, como ya vuelve a las 8:30, pues tampoco había que guardar mucho.
Aínda que algúns negocios non puideron abrir, os veciños e comerciantes afectados entenderon a decisión do Concello de cortar a suministración. Detrás está a necesidade de mellorar o saneamento e acabar coas roturas das tubaxes. Entendo que é mellor que nos corten un día inteiro a auga e se acaben os problemas, que estar pois unha vez ou dúas ao mes con problemas de auga, de cortes de auga, roturas, e xa estábamos un pouquiño cansados. O Concello advertira hai tempos afectados dun corte de auga que case todos viviron como un mal menor que redundará en beneficios para a veciñanza. Si es para mejoras, pues no pasa nada. Además, con el aviso a tiempo, pues no nos cayó de sorpresa. Avisaron con mucho tiempo, o sea que la gente pudo perfectamente arreglarse. Bueno, todo sea por mellorar, a ver, hai que mellorar. Finalmente, os traballos se realizaron con celeridade e moitos dos fogares e negocios afectados recuperaron a auga antes das 12 horas anunciadas. Pois se cadra aprenderon algún truco por se lles toca a vostedes algún día algo semellante. Quedan xa con Antía Araújo do Telexornal. Graciñas, boas tardes.